todos, perdón por este pequeno... Habíaseme olvidado un papelito abaixo. Damos comezo a sesión ordinaria convocada para o día de hoxe, cos segundos puntos no orden do día. Poso adicional 2025, aprobación da solicitude de participación e proxectos incluídos no mismo. Tuvemos unha comisión informativa, como conocedes todos, o pasado lunes, o ditame, como sempre, neste caso, o ditame favorable da comisión. Vou dar a cantidade asignada neste posto adicional, os fondos asignados pola Diputación Provincial son 270.221,53 euros, e a proposta de obras do Goberno ascende a 295.824,79, polo que hai unha aportación, unha achega municipal de 25.603,26 euros. Esta achega fíxose para completar un dos proxectos que, ao final, ao realizar a valoración, foronsenos un pouquinho por encima da previsión inicial do plan. Entre as obras que propoñemos incluir, temos pista de Vilanova Louredela, e iba a ler o orzamento aí, temos aquí posto na proposta con un orzamento de 68.564,70 euros. Como decía, este é a que leva a chega municipal, e tratase dun aglomerado con aproveitamento dos anchos, e despois temos un proxecto onde englobamos outra serie de actuacións, en total creo que son 10 actuacións, con un presupuesto de 227.260,09 euros. En este proxecto englobamos as seguintes actuacións: pavimentación desde da mitad da Ponte Remesquide, que era un tramo que faltaba, que había sido obxecto de discusión aquí e incluso de polémica, parece ser, co Concello de Vila de Cruces, pero parecíanos de urxencia deixala en unhas condicións que está a outra parte da ponte. Tampouco se fai unha actuación distinta da que famos de Vila de Cruces, porque tampouco tendría sentido, ainda que hai outros temas aí pendientes de reparar, como serían as vallas, pero, bueno, en principio limitámonos a reparar o pavimento da parte da ponte que nos afecta a Touro, nas mesmas condicións que está o de Vila de Cruces. Planteámonos tamén o acceso ao campo de fútbol de Loxo, que leva un montón de tempo con uns baches aí tremendos, de feito habíamos traído en algunha ocasión aquí a pleno para repararlo. Consideramos que tamén era unha das actuacións urxentes. Incluímos tamén o acceso ao lavadero da Muiña, e esta é unha pavimentación con cemento con coloreado, para dar un pouco de que encaixe co contorno un pouquiño, que encaixe o contorno natural da zona. Unha pista importante, que é a pista que nos titulamos aquí, da pista que vai de Cruz de Méndez hacia as piscinas hasta a aldea de Tribás. Unha pista moi deteriorada, en algunhas zonas do trayecto moi deteriorada, e consideramos que é tamén unha necesidade urxente e tal, e tamén se fai con aglomerado. Metemos un camiñito aí no lugar da Bordela de Turces. Aí habíase planteado outro día na comisión que, bueno, hai unha parte de camiño que era de titularidade privada, e todo o que fixemos foi modificar o proxecto e pavimenta esa parte que é de camiño público. O sea, a parte de camiño público é o que se pavimenta. O que pertenecía a unha finca particular, pois esa queda excluída da pavimentación. Incluímos tamén un acceso interior en Cillobre, no lugar de Cillobre, que é pavimentar a pista que sube desde Mana hacia arriba, hacia o Gandarón. E temos outra obra importante, además moi demandada,
que é unha pista en Grixó, hacia o límite de Boqueixón, usada polos veciños desa zona, de Fosás e por aí, para acceder a Campo Rapado, hacia a tema, e outra das obras importantes que metemos aí nese tema. Bueno, total, a suma total xa dixemos o que era, 227.260 con 0,9 euros. Non vos dou detalle porque fomos a buscar o detalle dos presupuestos parciales exactamente de cada unha das actuacións, pero bueno, están a disposición están os proxectos, están a disposición da xente. E ben, este plan adicional habíase acordado aquí nunha comisión informativa celebrada o día 30 de xuño, destinado íntegramente a melloras do abastecimento municipal, porque además coincidiu que era os días posteriores a aqueles cortes de agua que hubo aquí na capital e nas parroquias da zona de arriba, e entón unha proposta precisamente do Grupo Popular, e habíamos proposto que se destinara íntegramente a mellora do abastecimento a agua. Concretamente, propoñíase o cambio do bombeo, a substitución do bombeo e a tubería de impulsión. Por circunstancias que desconocemos, esos proxectos foron encargados pola alcaldía, a empresa que ten encargada a redacción de proxectos, foron encargados pola alcaldía en data 24 de xullo. Desconocemos o motivo do retraso entre o 30 de xuño e o 24 de xullo. A raíz deso, cando tomamos posesión o novo goberno, contactamos ca empresa e resulta que nos dice que non teñen os proxectos elaborados, que non os teñen elaborados porque que era materialmente imposible facelos neste mes de agosto, por o tema de vacacións, etc. Entón, optamos pola única posibilidade que era elaborar uns proxectos que a elaboración fora posible antes do día 5 de setembro, que era a fecha que tiñamos para convocar a comisión informativa, que tiña que determinar previamente o pleno estas obras, esta proposta de inclusión de obras. E esa é basicamente a razón pola que estes presupuestos non se destinan íntegramente a mellora do abastecimento de agua. E, como non tiñamos alternativa, pois a solución que vemos, porque urxente realmente a mellora do abastecimento de agua, a reparación da piscina, e vamos a propoñer o financiamento desas obras con cargo a remanente de tesorería, que además, por outra parte, permitiranos e axilizar incluso máis a contratación, porque este plan adicional ten que autorizar a Diputación, hai que mandar a solicitud, a Diputación, pasado un tempo, autoriza a contratación, e despois o expediente de contratación e plazo de execución. A contratación desas obras que propondremos no próximo pleno do mes de outubro, financiadas con fondos propios, é moito máis áxil, porque non precisamos das autorizacións da Diputación para leválas a cabo, de maneira que esas obras podrían estar con toda a seguridade executadas na primavera, a principios da primavera do ano que ven. E iso sería un pouco o resumen desta proposta de inclusión de obras no post adicional. Intervencións dos grupos municipales? Empezamos por ter maior ou menor, en movimento, Partido Galego, BNG... Vale, boa tarde. Bueno, pois, tal como xa lle adiantamos no pleno de moción de censura, o Movemento Veciñal na oposición non é como o PP na oposición, e tal como lle adiantamos, pois o Movemento Veciñal vai votar sempre, vai apoiar todo investimento que veña para o Concello. Non vai votar nunca nin opoñerse a investimento ningún a que teñan dereito as veciñas e veciños de Touro. Por lo tanto, vai a votar a favor deste plan de obras. Un pouco, pero bueno, aproveitando para contextualizar este plan de obras, hai obras e pavimentos que se inclúen neste plan que a día de hoxe poderían estar xa en execución, porque algunhas destas obras foron incluídas nese plan en xaneiro do ano 2025, no cal o goberno actual
pois naquele momento votou en contra. E votou en contra tamén do arranxo da piscina. Cuestión que esa obra da piscina, que casualmente despois alá polo mes de xuño nunha xunta de portavoces, pois había unha proposta de destinar este pos adicional ao arranxo da piscina. Pois esa actuación na piscina tamén estaba incluída nese plan de obras de xaneiro do ano 25, co cal votaron en contra, co cal se non votaran en contra, pois a día de hoxe estaría ese plan aprobado e esas obras pois estarían contratadas e poderían empezar xa. E pretende vender como unha boa xestión que esas obras que iban ser ou podían ser financiadas con recursos procedentes de outras administracións por medio dese plan de obras, di agora que van ser financiadas con recursos propios. Pois, evidentemente, discrepamos nese modo de xestión, porque son unhas actuacións efectivamente necesarias e urxentes para o bo funcionamento da piscina na temporada que ven, pois podían ser financiadas esas e outras con diñeiro procedente de outras administracións, e agora vai ser, adiantan que vai ser financiado con recursos propios do Concello. Respecto desa obra de abastecemento de auga, pois sorpréndeme que a empresa redactora dos proxectos diga que non ten tempo, que non lle dá tempo de redactar un proxecto, unha actuación moi simple, porque é unha obra lineal continua, que é unha conducción e un bombeo. Cando xa tiña unha memoria preliminar que foi o que se chegou no seu día da empresa concesionaria da auga, e estaba tamén incluso adiantado co director xeral da AXI o paso a través da AC 240, onde se a vixilancia tamén estaba xa incluso mirado, onde se iba a executar o cruzamento ca AC 240. E por último, fixo mención efectivamente que me recordou este plan de obras foi modificado desde a semana pasada hasta onte pola tarde varias veces, consecuencia de que nos quixeron meter aquí neste plan unha actuación nunha propiedade privada. Quixeron pavimentar un acceso privado. Ante a evidencia, incluso a discusión, nese caso, na comisión, por parte do señor Alfredo Souto, ao final, evidentemente, recuaron, e o que se vai pavimentar, como non cabe doutro xeito, con diñeiro público, é un viario público, non unha propiedade privada. E veo malmente, os mellores tempos, onde todos sabemos que se chegaron a condicionar aquí neste concello con diñeiro público, camiños privados e eiras e actuacións en propiedades privadas. Co cal, creo que deben tomar nota desa rectificación e pedir, que non volva a suceder. Sí, moi rapidamente, vamos a ver. Precisamente na comisión que tivemos o lunes eu preguntei cal era a razón pola cal non se levaba a término o acordo que tuveramos nesa comisión de destinar este fondo, este posto adicional ao suministro de auga, dado o problema que temos tan serio en todos, non? E, de feito, así temos un problema serio, como que despois imos aprobar un suplemento de crédito de 60.000 euros para pagar as facturas de auga que houve que traer no mes de agosto para todo. É dicir, hasta que punto é unha urxencia non. Nesa comisión eu preguntei, contestou o alcalde, como máis ou menos acaba de contestar agora, que había un problema de plazos, a empresa que o goberno anterior sigue que non ia pedir, ou non ia pedir en termos, da igual, a mí sinceramente a xente supoñeme que dá igual que se pasen a pelota de quen é a culpa. A realidade é que, vamos un post que non é o aprobado, incluso naquela comisión levaba a idea de propuxera incluso de arrachar a piscina, e, con bo criterio, aceptei a proposta do PP no sentido que, efectivamente, o máis urxente era da auga, aínda que, cuidado, porque arrexar a piscina tamén é arrexar o problema da auga, dadas as fugas de auga que ten, é dicir, que indirectamente é o mesmo. Entón, posiblemente serían bastante máis acaído agora neste
neste proxecto pois ir por esa vía, non? Pola vía, por exemplo, da piscina, porque vai a cerrar precisamente agora e se non, vamos a coller outra vez seguramente para a próxima temporada mellor que as obras sin facer. Eso é a única, digamos, o único pero que eu teño que poñer, porque aquí hai algunhas obras que algunhas evidentemente son algunhas incluso como da Remesquido, non? Que eu a levei no seu momento tamén, pero aínda así non nos vamos a opoñer, como nos opuxo antes, tampouco se vai a opoñer ahora, as nosas decisións non dependen tanto do que é en goberno, sino digamos, das propostas en sí. Pero vamos a votar a favor tamén, ainda que con esa pega que nos parece que realmente, máis alá de que andemos, eu que sí que me gustaría é que dice outro, pois nos dedicáramos a mirar cara adiante e non andemos a ver de quen é a culpa, se do goberno que estaba do goberno que ven, porque aquí eu sinceramente a día de hoxe non sei porque non se fai o acordo de destinar estes 270.000 euros para empezar, digamos, a poñerlle fin ao problema de suministro e abastecemento de auga. Non sei se foi do goberno anterior, se foi da empresa que fai as obras ou se é do goberno actual. Pero, no fondo, dame igual. A cuestión é que non se fixo. E iso é a única, digamos, pega que eu lle poño, sinceramente. Pero, pese a todo, pois, evidentemente, vamos a votar a favor destas obras. Bien, ¿alguna intervención máis? Vamos a ver, respondendo á intervención do portavoz do Movimento Veciñal, a ver, aquí hai unha cuestión que en política casi todo admite matices, pero hai un feito determinante. 30 de xuño, Comisión Informativa, acordo de destinar os fondos do POS á mellora do abastecimento de auga. 24 de xullo, petición do proxecto. Explíquenos, señor portavoz do Movimento, por que esos 24 días de retraso. Que ademais hai que dicilo, xa xente sabe, pero vamos a poñer un contexto. 24 de xuño, víspera do apóstol festivo, 26 sábado festivo, 27 domingo. Curiosamente, o 28 lunes anunciamos nos a presentación da moción de censura. Non sei por que se me dá por relacionar unha cousa ca outra. Non sei por que se me dá por relacionar o encargo da obra co coñecemento ou ao tema de que posiblemente se planteara a moción de censura, porque senón justifico vostede despois por que 24 días de retraso ese tema. En canto que as obras habían sido propostas por ustedes, podemos xogar, primeiro, non é certo xa digo descaradamente que é mentira, porque vostedes saben que non son as mesmas obras, ainda que os títulos coinciden, e esas obras habíamos proposto o Grupo Popular e máis o concelleiro Darío no pleno do 9 de xaneiro de 2025. Habíamos proposto a piscina, habíamos proposto esta pista de Loureda a Vilanova, a Louredela, de Vilanova a Louredela, e habían proposto eso. Despois, tamén terá que explicar vostede ou ex-concelleiro de obras, porque, por exemplo, vamos a falar desa pista de Loureda, de Vilanova a Louredela, porque cambiaron o trazado que nos propoñíamos, que é o evidente, que é o que todo o mundo necesita e que é o que está en mal estado. Entón non me diga que esa obra era a mesma obra que propoñeron ustedes. Igual que, bueno, na única coincidencia que é, pero tampouco co mesmo formato de obra, no do Lavadero da Muña, que tamén vostedes habían copiado da nosa proposta de xaneiro. No, o sea, de autoría intelectual das obras ninguna, non lle vou a reconocer ninguna. E en canto tema do bombeo e de que deberíamos incluir e financiar con fondos, neste caso da Diputación, dos fondos do POS, que deberíamos financiar esas obras. A ver, e o que non ten explicación é que durante 2 anos de legislatura, e vamos a falar claro aquí, porque os veciños teñen dereito a conocerlo, con 3 millóns de superávit, 3 millóns de remanente de tesorería para gastos xerais, durante 2 anos, non destinaron un solo euro a mellora do abastecemento municipal, un solo euro a mellora da piscina municipal. A piscina municipal ten que saber o vecindario. Estaba perdendo máis de 60.000 litros diarios de agua, medidos por contador. Non estamos falando aquí dunha especulación dun tema político. Medidos por contador. 60.000 litros diarios de agua, que xa os perdía no 2023, que xa os perdía no 24, que os volveu a perder no 25. Estuvemos pagando, metendo case un promedio de 4 cisternas de agua diarias, un volumen de 100 metros cúbicos diario, dos cuales, un pouco máis da mitad, íbanse pola piscina para os desagos separados.
e na por encima terminamos na edar para dificultar incluso o proceso da edar. Entonces, realmente, non nos veñan ustedes aquí a falar de que vamos a respetar os fondos propios, que podíamos acudir aos fondos alleos. Primeiro, porque non é de recibo. Segundo, porque esas obras son urgentísimas. Vámonos a executar segurísimamente que antes das que se van a financiar co fondo do POS, polo decimos, pola tramitación, e aparte que, señores, a ver, para que queremos o superávit, para que queremos o remanente de tesorería, se non lo dedicamos a obras urgentes, se non hai un servicio tan básico como o abastecemento de agua, aí teño moito que explicar a vostedes, tanto o señor alcalde como o concelleiro de obras. Que fixeron? Por que durante 2 anos é que eu non abriría a piscina se me perdo 60.000 litros de agua diarios? A ver, deixaron 2 días sin agua a medio municipio, sin unha sola explicación, sin nada. Iso realmente, a ver, seamos responsables. Non nos queiran, vamos, trasladar a nos a responsabilidade do que está mal feito. Nos encontramos nunha situación de emerxencia que vamos a tratar de remediar a maior brevedade. En canto que dizo BNG, esa posición equidistante de repartir responsabilidades, usted sabe perfectamente que non é a nosa responsabilidade. Sabe perfectamente que nós fomos os que propuñamos destinar os fondos a mellora do abastecimento de agua. Porque hai que dicilo, ese día 30 de xuño, ningún dos outros grupos trouxe esa proposta. E o 26 e o 27 de xuño foron os días do corte de agua. E aquí cada pau que aguanta no seu tema, porque cada un que se atribuya os méritos que tal, porque que me diga agora que é indiferente, que eso tiña que ir aí, cando vostede sabe que a proposta é nosa, estou explicando, porque o señor portavoz de momento dixo outro día que lle había pedido por correo electrónico a empresa adjudicataria da redacción de proxectos, que lle había pedido a redacción deses proxectos, eu informei de a ver se era certo. E efectivamente era certo, pero que fecha? 24 de xulio. Entón, realmente creo que non é defendible, que non son defendibles esos temas. Eu creo que hai o noso compromiso de, en outubro, pleno ordinario de outubro, traeremos aquí esos proxectos. Que nos parece, de parte, políticamente, un grandísimo acierto emplear parte do remanente, na medida en que se poida, por supuesto, os temas legales que existen, e con todo eso, emplearlo precisamente en obras desas, en obras urgentes, en servicios básicos. Hoxe, traemos un suplemento de crédito aquí, onde vamos a destinar unha parte importante, simplemente para pagar o servicio de axuda a domicilio. Por certo, e decía na... Bueno, antes de nada vou pedir disculpas porque eu comprometí o día da toma de posesión da moción de censura a debatir aquí no primeiro punto de orden do día a pedir explicacións e justificación das afirmacións que se fixeron aquí tanto por parte do portavoz do movimento veciñal como por parte do portavoz do BNG. A ver, asesorado polo señor secretario, non encontrei a forma de encaixar no orden do día ese tema, porque con mi bo criterio decíamos, señor secretario, que non corresponde ao goberno controlar a oposición. Entón, non podemos nos presentar mocións de control ni ese tema. Pero traigo esta colación porque defendí o señor alcalde anterior que nos habíamos dito en varias ocasións, en varios plenos, que non íbamos a aprobar expedientes de modificación de crédito para financiar o servicio de axuda a domicilio. E xa sabe usted, señor portavoz, que peor que as mentiras son as medias verdades. Porque, claro, efectivamente, usted dice que non dixemos, e sí que dixemos. Pero omite vostede, que condicionábamos eso á aprobación do presupuesto municipal. Se vostede fixera, cumplira a súa obrigación, que era traer aquí o presupuesto municipal, nós non teríamos ningún conveniente. Ao mellor, mira, en primeiro lugar, ao mellor xa non eran innecesarias os expedientes de modificación, porque con unha boa previsión xa hubiéramos incluído na partida correspondiente os gastos que se iban a devengar ao longo do ano. Entón, probablemente non fixeran falta ni siquiera os expedientes de modificación. Entón, eu que digo, non utilizar esos temas con... A ver, a realidade que eu alégrome que ustedes apoyen estas obras, pero esas justificacións que dan, non para nós que estemos claras, pero de cara á veciñanza, pois hai que ser un poquinho responsables e que a xente teña conocemento do tema.
Algúnha intervención? Home, sí, por alusión, saber, é que nós en ningún momento nos consideramos inventores de nada. E precisamente, hombre, é que lle agradezo que recoñeza ahora, dunha vez que votaron en contra, que recoñeza que ese plan incluía, tal cual, vostede chamalle copiar, pois acepto o concepto copiar esas obras que vostedes propuxeron. Que, efectivamente, ese plan incluía ou copiaba esas obras que vostedes propuxeron e así votaron en contra. Votaron en contra porque, bueno, pois o que pretendían era, e así o fixeron, foi o do cuanto peor mellor, e o que pretendían era privar aos veciños e veciñas que tuveran pois eses recursos pois en tempo e forma no seu día e, bueno, pois eses recursos a raíz de que se presentou pois, o plan por decreto e se pelexou, pois eses recursos non están perdidos, pero vanse demorar porque se van reinvestir no plan 26. Pero estamos, as veciñas e veciñas, pois, están sin aproveitarse deses investimentos no 25. Respecto de si dos plazos para encargar ese proxecto, pois mire, é que antes de lle enviar o encargo, non recordo a fecha, pero é moi posible, acepto ya do 24 de xuño, é que vostede cando veu aquí a comisión se decía que non se lle encargara. Resulta que agora, claro, ten unha data de que supostamente cando se encargou. Pois esta data sería cando se enviou efectivamente o croquis por donde se acordaba o trazado e por onde se iba a facer o cruzamento da C240. Pero que previamente a eso, 2 semanas antes, xa o técnico estuvera aquí. Estuvo reunido pois co técnico da concesionaria da auga da Espina del Fin para abordar ese tema. Co cal dá igual. A obra estaba encargada, se a empresa redactora usted lle dá por bo, nós tampouco discutimos, dicía que non lle daba tempo, vale, perfecto. Fala do investimento da aprobación de suplementos de crédito para obras e servicios. Pois efectivamente estamos de acordo e así o reiteramos no seu día, que os recursos son para dotar de bens e servicios á veciñanza, non para xerar en réditos nun banco, pois que é o mal menor pois cando un ten os fondos e é preferible que den réditos nun banco a que estén nun banco sin dar nada, pero que a finalidade efectivamente é para dotar de bens e servicios á veciñanza. Pero lembrolle que vostedes, pequenas actuacións que se pretenderon executar, entre elas pois a Casa de Baños de Brandelos, que se pretenderon executar con recursos propios, pois incluso votaron en contra. Nós non imos entrar nesa dinámica do non polo non, cando se efectivamente traen propostas pois que son necesarias pois para investimentos necesarios e positivos para os veciños e veciñas, pero o interés xeral pois imos votar a favor, non teña ninguna dúbida. Só un punto de publicación. A respecto do posto adicional, a primeira vez que se trouxo aquí o posto adicional a unha comisión, este posto adicional de 270.000 euros, a primeira proposta que se fixo sobre en que utilizar esos fondos foi a do BNG de engarraxar a piscina. E logo foi posteriormente cando se produciu o problema da auga e foi cando o PP dixo, parece-nos que é moito máis urgente e nós podemos de acordo. Porque, é dicir, que cada quen o seu, ni máis ni menos. E curiosamente, arraxar a piscina, pois efectivamente tamén arraxa unha parte do problema da auga, nada máis, é simplemente eso. Bien. Sometemos a votación desa proposta. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día. Trátase de unha solicitud de compatibilidade para o exercicio da actividade privada presentada pola educadora social e hai un informe favorable, un informe xurídico da Secretaría favorable, o sea, que cumple os requisitos, non favorable, senón simplemente que cumple os requisitos legales establecidos para esta propuesta, para esta solicitud e para esta concesión, si procede, si se acorda aquí.
Realmente a proposta, o resumo, sería estimar a solicitude de recoñecemento de compatibilidade para o exercicio dunha segunda actividade privada formulada pola funcionaria dona María Nieves González Mujico, en virtude e nos termos do informe emitido transcrito anteriormente, a cal non poderá modificar a xornada de traballo e horario da persoa interesada, e quedará automáticamente sin efecto en caso de cambio de posto de traballo no sector público, e lembrándose de a prohibición normativa de desempeño de actividades privadas incluídas das de carácter profesional nos asuntos en que estea a interviñese nos 2 últimos anos ou teña que intervir por razón do seu posto público. Esa é a proposta, é unha solicitud dunha funcionaria municipal e legalmente non hai impedimento e propoñemos a súa aprobación. Intervencións? Votamos entón a proposta. Votos a favor? Votos en contra? Hai un voto en contra. Abstencións? Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Punto 3. Modificación de créditos. Primeira, baixo a modalidade de suplemento de crédito. Aprobación. Bien, como xa contamos antes na exposición, trátase de un suplemento de crédito, unha modificación, un expediente de modificación de crédito baixo a modalidade de suplemento por un importe total de 225.000 euros. Desos 225.000 euros, 165.000 destinaríanse a pago das facturas do SAF. Hai crédito todavía para pagar dúas, quedan 5 meses, o que se pretende dotar de fondos para pagar os 3 últimos meses do exercicio, que se estima nun importe, vamos a decir, de 165.000 euros. E os restantes 60.000 euros son para abonar as facturas de agua. As facturas de agua, esta agua que se estuvo comprando para solventar o problema do desabastecimiento que tuvemos nestes meses, particularmente no mes de agosto, debido ás condicións de seca nese momento e as limitacións que ten o abastecemento municipal para dotar de agua toda a demanda que se produce no meses de verán, que aumenta, disminuye a agua, disminuye os manantiales e aumenta a demanda de agua do abastecemento municipal. Esas facturas, a ver, o importe final probablemente sea un pouquiño maior, pero hai algo de crédito presupuestario para pagar esta parte destas facturas. Entón, a proposta é suplementar en 225.000 euros con esa finalidade para abono desos gastos. Entón, intervencións en relación con ese tema? Sí, bueno, en parte adiantou o propio alcalde, efectivamente, durante os últimos 6 meses anunciou e reiterou numerosas ocasións pois que iba a votar en contra de calquera modificación de crédito necesaria para o financiamento do servicio de axuda no fogar. Nós, pois, tal como ya anunciamos no pleno da moción de censura, pois votamos a favor desas incorporacións de crédito para ese fin. Non, vamos a votar a favor, evidentemente. Non quero saber, non vou insistir no tema das modificacións de crédito, só o que pasa que o portavoz do movimento omite que nós negábamos a votar modificacións de crédito se non había presupuesto. Considero que é un tema importante, pero non vamos a insistir en ese tema. Se estamos de acordo, sometemos a votación o tema. Votos a favor da modificación tema? Unanimidade. Muy bien. Pasamos a parte de control. Punto 4. Decretos da alcaldía ditados entre os días 7 de xullo e 7 de setembro de 2025. Toma de razón. Alguna objeción? Perfecto. Punto número 5. Resumo. Dar conta da sentencia do 127/2005 do xulgado contencioso administrativo número 1 da Coruña, relativa, como saben, como xa está público e notorio, a expulsión concretamente deste portavoz do pleno da sesión de plenaria do día 9 de novembro.
Vou a ler nada máis o fallo da sentencia. Xa mencionamos na moción de censura, xa eso, pero bueno, vamos a cumplir o requisito de dar conta neste momento. Dice o fallo que estimo el recurso contencioso administrativo interpuesto por la procuradora doña Irene Cabrera Rodríguez en nombre y representación de don Jesús José Reboredo González frente a la desestimación por silencio del recurso de reposición interpuesto por el demandante frente a su expulsión y celebración plenaria celebrada el día 9 de noviembre de 2023, revocando la resolución de recorrida, declarando la nulidad radical de la orden de expulsión del demandante de la sesión plenaria celebrada en el Concello de Toro el día 9 de noviembre de 2023, así como la nulidad radical de todos los acuerdos adoptados en dicha sesión plenaria. Se condena a la Administración a retrotraer dicha sesión al momento oportuno para proceder a nueva votación de los asuntos del orden del día que correspondan, con participación del concejal recurrente. Todo ello con imposición de costas a la Administración hasta un límite máximo de 700 euros en cuanto a los gastos de defensa del demandante. Eso é o resumo do fallo da sentencia. Punto sexto, da parte de control, pasamos ás mocións. Temos en primeiro lugar unha moción do Grupo Municipal do BNG para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar. Ten a palabra. Sí, gracias. Vamos a ver, bueno, esta moción creo que ven moi a conto, non? Dada a situación de precariedade na que está este servicio, un servicio tan esencial como o servicio de axuda no fogar e todo o que é os servicios, digamos, existenciales en Galicia, non? Dado a, que é un dereito fundamental e ademais dado precisamente, digamos, as características da poboación galega, non? De gran avellentamento e, por suposto, no Concello como o Concello de Touro, non? Tamén é certo que estamos con un sistema público de atención bastante, digamos, en precariedade, é unha evidencia, que se pode manifestar, por exemplo, na tardanza que hai, no retraso que hai na valoración das persoas. Falase incluso na moción de que a media de espera está nos casi nun ano, 361 días, e que hai 2.000 persoas en Galicia esperando precisamente por unha valoración. Asimismo, tamén, un pouco investimento que se fai no que é no sistema de asistencial. Aí tamén se falase de que en Galicia aproximadamente son 1.317 euros ao ano por persoa dependente frente aos 2.000 de media estatal e moi longe do País Vasco que son 2.900. E tamén, evidentemente, tamén incluso esta política, digamos, esta situación de precariedade verse agravada pola propia política da Xunta de Galicia con PP ao frente, de recortando, incluso se fala non de recortes que se fixo no que é o orzamento destinado aos servicios de axuda no fogar. E, ademais, este recorte vese claramente na infrafinanciamento que ten este dereito que ten este servicio, porque, de feito, incluso o PP votou en contra de aumentar o que é o financiamento hasta 20 euros por hora, que correspondería á Xunta, que neste momento creo que está, se non recordo mal, creo que son 12 euros ou algo así, e isto leva consigo, evidentemente, unha tensión moi grande para todos os concellos, porque teñen que facer frente a unha situación de infrafinanciamento que lles obriga a estes concellos a destinar unha parte dos seus fondos propios precisamente para complementar este financiamento. E, concretamente, no noso caso, no Concello de Touro, o custo anual para o Concello desta prestación son de 758.000 euros, que máis ou menos vai representando como máis dun 20% do orzamento municipal, aproximadamente un 23%, tendo en conta a última conta xeral, é dicir, algo do que estamos falando. Entón, evidentemente, se queremos ter un servicio asistencial acorde ás necesidades, hai que pasar, digamos, das palabras bonitas e aos feitos e tomar medidas en concreto. Toda esta situación non é de agora, ven sendo denunciada fai tempo polas propias traballadoras do servicio de asistencia no fogar, polas súas malas condicións laborais e, ademais, tuvo como, digamos, como un golpe tráxico como foi a morte desta traballadora en Porriño, no fogar, por unha persoa a que iba a atender, un familiar do que iba a atender. Entón, nós o que pedimos é, evidentemente, a este Concello, que se manifeste e que obrigue a Xunta de Galicia a revertir esta situación. Temos que ir por un servicio de axuda no fogar que non este infrafinanciado, que non teña tanto
tanta demora no que é na valoración, que mellora as condicións dos traballadores e sobre todo das traballadoras, que como sabedes están de folga, onte precisamente e hoxe están de folga, non? Para reclamar precisamente estas medidas. E o que solicitamos son basicamente 4 cousas. O primeiro é instar a Xunta de Galicia a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do SAF, do Servicio de Saúde no Fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras e elevando o financiamento por hora aos 20 euros. Demandar á Xunta de Galicia, en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias e a representación social das traballadoras, a elaboración dun protocolo de prevención e intervención en casos de agresión no domicilio, violencia machista ou discriminación. Este protocolo teñen contemplar as actuacións legais oportunas que permitan adoptar con seguridade xurídica medidas de suspensión temporal ou total do servicio nos casos de agresión, violencia machista ou discriminación, entre outros. En terceiro lugar, exixir á Xunta de Galicia a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. E, en cuarto lugar, manifestar o compromiso do Concello de Touro coa defensa do sistema público de atención á dependencia como piar fundamental do Estado do Benestar e dereito esencial da cidadanía. E, por último, dar traslado este acordo á Consellería de Política Social da Xunta, aos grupos parlamentarios e a FEGA. Estou solicitando. Só dúas cuestións máis para rematar. Unha, é verdade que o Concello fixo unha declaración que foi onte manifestando o seu apoio ás traballadoras en folga, que parece-nos moi ben, está moi ben eso, pero hai que pasar, como dicía antes, das palabras aos feitos. Por que digo isto? Porque, en segundo lugar, tamén é certo que creo que foi o día martes, este martes, que houve unha reunión precisamente entre a FEGAM, entre a Xunta, incluso a Delegación do Goberno e as representantes sindicais das traballadoras para elaborar este protocolo, e avanzouse. E iso, entón, xa me podedes dicir, bueno, xa está elaborado, xa está en proceso, sí. Pero é curioso ver como nesa reunión, precisamente para que vexamos cando falamos de que pasar das palabras bonitas aos feitos, nesa reunión a Xunta non enviou ningún alto cargo de política social que ten as competencias en esta materia. Enviou a unha inspectora e logo a unha persona do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral, que está moi ben. Para que vexamos, digamos, unha persona, non mandou ninguna persona que realmente tuvera capacidade de poder, digamos, de mando e de tomar decisións, senón solamente unha persona para tomar nota. O cal pon un pouco de manifesto tamén que as palabras están moi ben, pero os feitos non se corresponden con esas palabras. E, bueno, eso é un pouco os argumentos. Estamos a favor. Bien, nós estamos tamén a favor desa... Bueno, sí, perdón, Darío, non se pediu. Estamos a favor da moción, desta moción presentada. Básicamente, sobre todo, estamos a favor da parte dispositiva. E que a parte expositiva tamén, efectivamente, sí é certo, todos coñecemos os retrasos das valoracións de dependencia, hai xente que se morre esperando polo reconocimento, temos exemplos aquí no Concello de Touro, non necesitamos ir a fora. E parece-nos ben tamén o tema de pedir un incremento do precio da hora que financia a Xunta, de 12 a 20 euros, a verdad, xa nos daríamos con canto nos dedos, nos subiran a 15, pero bueno, por intentalo que non sea. Eu que sí, desvincularía un pouquiño as melloras laborais, salariais e laborais das traballadoras, das usuarias, do feito que se incrementou non a aportación á chega da Xunta por hora de dependencia. Estaría bo, lógicamente, os concellos tendríamos que aportar menos cuartos, pero, bueno, a ver, temos que poñer en valor tamén que aquí este ano o Concello de Touro fixo un esforzo na adjudicación do servicio, fixo un esforzo grande, e hoxe en día as traballadoras do SAF de Touro están cobrando un 4% por encima do convenio. E iso é gracias a uns acordos que se tomaron aquí, precisamente por iniciativa dos grupos que apoiamos a moción, e o apoio do BNG tamén, por suposto. O BNG foi a que fixo a proposta, despois aumentou a punto. Bien, Vamos a decir a proposta fixo a Concelleira de Servicios Sociais naquele momento que era Angélica Lamas. Por escrito, digo, non mandamente, vale, igual, vamos a... Quero dicir que por escrito... aproveitamos este momento para poñer en valor tamén eso, realmente, poñer en valor, o sea, que se hai voluntad política de mellora, neste caso, das condicións, si se pode conseguir, e de feito demostrouse que se pode conseguir. Eso non lle quita ni un ápice de valor o tema de case que reivindicar unha maior financiación da Xunta por hora de dependencia.
nos demás puntos do tema estamos de acordo. Efectivamente, en canto a os costes do servicio para o Concello de Toro, que decía o portavoz do NG, efectivamente son 700 e pico mil euros. Realmente, a aportación de fondos propios está en torno aos 300.000 euros, que é unha cantidad significativa para o noso presupuesto, moi importante tamén, pero bueno, para que haxa coñecemento de realmente que é o que aporta a Xunta, que é o que aporta a Diputación no Posto Social e que é o que aportamos nós con fondos propios. Consideramos que ese esforzo vale a pena e, a ver, podríamos decir os ayuntamentos que é un servicio impropio, é unha competencia impropia do Concello, realmente as competencias serían do Estado, máis da Xunta, pero bueno, hai que atender e hai que prestar ese servicio á veciñanza. Por lo tanto, eu digo, estamos totalmente de acordo con esta moción. Alguna precisión? No, a ver, ninguna. Simplemente esa cuestión que falas de que desvincular a cuestión laboral, non de melloras laborales, melloras salariales do que é o financiamento, hombre, non é unha relación directa, pero sí que é unha relación indirecta. É dicir, canto mellor financiado este, canto máis fácil, evidentemente as empresas menos, digamos, non van ir tanto ao límite, poderán mellorar, os traballadores poderán mellorar, digamos, ter unha capacidade maior de presión para mellorar. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. E sometemos a votación entonces a moción presentada polo BNG. Votos a favor? Unanimidade. Perfecto. Siguiente. Antes de pasar ao turno de robos e preguntas, vamos a someter a votación a presentación por urxencia dunha moción que xa trouxo o portavoz do BNG, pero xa no momento que tiñamos firmados os decretos de convocatoria e todos tiñamos ese compromiso de por meter aí no tema. Entonces, a moción, se queres presentar sobre o tema, é unha moción sobre o tema da mina, se queres votamos a urxencia primeiro para non redundar o debate. Votos a favor da inclusión da urxencia, unanimidade tamén, e ter a palabra para... Sí, como me explicou o alcalde, foi presentada xusto no mesmo día que se convocara o pleno, non entrou por minutos, basicamente. Agradecerlle, que efectivamente xa se mandaron os grupos, non como se entrara. A ver, vamos a ver, é unha moción relativamente simple, non? Que é, a moción vai sobre contra que se manifeste o pleno contra a reapertura da mina de Toro, non? É dicir, aquí levamos o BNG leva presentado varias mocións aquí neste mandato e no anterior, pero bueno, estamos neste mandato sobre esta cuestión. Houve un cambio de goberno, pois unha moción de un cambio de goberno e unha das, digamos, dos elementos nos que se basou esa novo acordo do goberno é precisamente a cuestión de crear unha comisión de medio ambiente e todo o problema da mina e da reapertura da mina, non? E de feito, algo así como no acordo do goberno, ou polo menos o que sabemos del, algo así como que este Concello non manifesta ou algo así, algo sitio, non manifesta o apoio institucional ao proxecto mineiro, dixe nese acordo, polo cal, evidentemente, se eu non estou a favor de algo, estou en contra. Eu sobreentendo eso, non sei o que sobreentendo máis, porque poñerse de perfil nun tema, poñerse de lado nun tema tan serio como este, a mí non me colle, polo menos, non acabo de entender. Ou logo aquilo de apoiar os veciños na súa indefensión, porque están nunha situación de indefensión respecto a que non teñen medo xa cita. Incluso o propio alcalde, creo, nunha entrevista desta semana, ou na semana pasada, non recordo nun medio, dicía que iban a cumplir o pactado sobre a mina, non se non liño mal. Vale. Entón, non vou a repetir aquí outra vez todos os argumentos polos cales nos opuxemos o bloque, sempre se opuxe esta mina, esta reapertura, que todos coñecemos, pero si vou dicir unha cousa, un dato, e é o seguinte, un dos argumentos que se utilizou sempre para estar a favor da reapertura da mina era a cuestión económica e a creación de postos de traballo, non? Aquí xa temos dito, e eu teño manifestado moitas veces, que o problema de todo non é un problema de falta de postos de traballo, senón de falta de poboación. Pero é un feito obxectivo que demostra que aquí non é un problema de xente esperando porque abra a mina para o posto do traballo, e é o seguinte. No ano curso 23-24, a Xunta creou o ciclo medio de excavacións e sondaxe, un ciclo de FP dual. Creouno, pois, a petición, creo, se non recordo mal, ainda podo me equivocar e queda grabado, pero non pasa nada, rectifico, de Arigal, que é a Asociación Galega de Áreas, ou algo así. Supóñeme que por detrás estarían as empresas mineiras, está ben, perfecto, non pasa nada. E entón creouse nun centro, no curso 23-24. Estamos no curso 25-26. Este vai ser o último ano que hai ese ciclo. Desaparece. Por qué? Porque non hai alumnado. Este ano xa non hai en primeiro ningún e en segundo do ciclo, que son 2 anos, hai 2 persoas. Eso dá unha idea
do interese que ten traballar nas minas. Eu creo que este é un dato que hasta ahora, bueno, pues nunca o trouxen aquí, pero así que o traigo, e é un dato objetivo real, é o único ciclo que hai en todo Galicia e vai a desaparecer, durou 3 anos. O sea, xa dos interés que hai. Bueno, entón, o que propoñemos é simple. O Concello de Touro aprobar o seguinte. O Concello de Touro manifesta a súa oposición ao proxecto presentado por Cobre San Rafael para a reapertura da mina de cobre nos Concellos de Touro. Alguna pergunta? Sí. No momento veciñal, pues, estamos de acordo ca moción. Bueno, estamos de acordo ca moción, mantemos o posicionamento que tuvemos cando estábamos na oposición e que tuvemos no goberno, atendendo ás responsabilidades do goberno nese momento, pois por decreto da alcaldía de xaneiro do ano 2025, pois deuse resposta, presentáronse alegacións en prazo e forma ao proxecto da mina. Este decreto de alegacións está fundamentado nun informe técnico sintetizados en 105 páxinas redactado polos técnicos dunha empresa capacitada con experiencia nestas cuestións que é Tisgal, e pido que se incorpore a síntese do decreto a acta deste punto do pleno como intervención, e basicamente, bueno, sintetizo, leo literal 4 ideas. Ese decreto di literalmente que é o posicionamento do Concello, porque é o posicionamento do representante do Concello nese procedimento. Di o seguinte: o Concello de Touro, como administración pública afectada mediante o presente decreto en virtude dos aspectos recollidos no informe técnico que se adxunta, fai constar o seu rexeitamento ao proxecto Cobre San Rafael. O informe técnico elaborado e que se incorpora a este decreto, tras a análise da documentación achegada, pon de manifesto a incompatibilidade do proxecto Cobre San Rafael cos valores ambientais, paisaxísticos e socioeconómicos da área afectada, así como as deficiencias da documentación presentada pola promotora. Ademais, a posta en marcha do proxecto non resolverá os problemas de contaminación derivados da antiga mina e da recente actividade relativa aos tecnosoles. Isto todo, bueno, é derivado das conclusións dese informe técnico. E xa por último, para sintetizar, bueno, que se resolve dar traslado destas alegacións á Consellería de Economía e Industria. Segundo punto, no caso de que o proxecto sexa admitido a trámite polo órgano ambiental, o Concello de Touro solicita a emisión dunha declaración de impacto ambiental desfavorable e a retirada definitiva do proxecto Cobre San Rafael. E terceiro punto, o Concello de Touro insta a Administración Autonómica a exixir aos titulares da concesión mineira a completa restauración dos terreos degradados, así como a resolver a contaminación das augas. Estas obrigas, asumidas pola empresa no momento da adquisición dos terreos e dereitos da concesión mineira, deben cumprirse de forma rigorosa para garantir a recuperación ambiental e a protección dos recursos naturais da zona. E repito, isto non é un posicionamento político, senón que é o posicionamento do Concello como institución, como administración afectada, no procedimento en trámite de Cobre San Rafael. Alguna intervención máis? Eu non sei. Ben, vamos a ver. En relación ca moción, nos temos clara a intencionalidade desta moción. Entonces, témola clarísima. Entonces, non vamos a entrar no debate de razóns a favor, razóns en contra. Nos expuñamos aquí as nosas razóns e nos estamos aquí neste gobierno gracias a un compromiso, a uns compromisos adquiridos nun pacto de gobierno con o concelleiro Darío Rey, que por outra parte, entre esos compromisos está o de que vai a presidir a Comisión de Medio Ambiente creada, vai a ter as delegacións de competencias da alcaldía nesa materia tamén. E entón, como tampouco propoñamos non propoñemos a modificación de ningún dos acordos adoptados polo Concello hasta aquí.
A pancarta sigue aí colgada, non retiramos nada, nós non modificamos os acordos anteriores, por lo tanto, esta moción entendo que, como mínimo, está fora de momento, fora de tempo, non? Entonces, como a competencia para tomar unha decisión importante sobre este tema non é nosa, é da Xunta, como saben todos vostedes. Entonces, nós, como goberno actual, temos, en relación co tema mina, vou matizar un tema aquí porque me interesa, porque a veces hai unha confusión interesada. Na problemática da mina hai tres campos moi diferenciados, que a veces confunden, se dan lugar á utilización de uns argumentos vamos a ver, hai o que se conoce como pasivos da antigua mina, zonas degradadas pola antigua explotación, que se parou a medio explotar. Hai a problemática creada polas actividades que se realizan nos terrenos da mina, pero que non ten nada que ver ca minería. E está a problemática que pode plantear o futuro proxecto de reactivación ou de inauguración desa mina. Entón, sobre ese tema. A nosa posición política como goberno municipal neste terreno é, vámonos a limitar a defensa dos intereses dos veciños. Eu xa sei que na definición de cales son os intereses dos veciños podemos entrar en matices, en discusións, nese tema, pero nos vamos a centrar a nosa actividade nese tema. De cales veciños? De todos os veciños. De todos os veciños, que xa digo, podes interpretar de varias maneiras. E, de todas formas, o dito, a competencia temos a delegada no concelleiro Darío Rei, que vai a ser o que se vai a encargar das propostas, das iniciativas, de que se leven a cabo. Tamén xa aproveito para anunciarle que a próxima semana convocarase unha comisión de medio ambiente na que xa un momento propicio para que todos os grupos presentemos iniciativas, propuestas e a levar a cabo. E despois pediría que se nos xulgue polas obras que teñamos, non se nos xulguen as intencións. Esperemos un pouquiño a ver como actuamos, que facemos, que propoñemos, que aprobamos, e que se nos xuicie por eso. E despois podemos discutir se cumplimos, se non cumplimos, e esa é a nosa proposta. Unha intervención? Sí, a ver, primeiro, cando fala vostede de que sabe moi ben cal é a intención da moción, a intención da moción é clara, que o Concello se siga manifestando en contra das minas, non hai máis. A partir de aí son interpretacións. Perfecto. Que cada quen ten así. E a min gustoume moito saber, e eu creo que a todos os veciños e veciños saber cal é a posición do novo goberno, temos un novo goberno, cal é a posición do novo goberno sobre os temas. E este é un tema, e é un tema serio, e é un tema que creou moito conflito no Concello. Primeira cuestión. Segunda cuestión, respecto a competencia ou non competencia. Evidentemente a competencia ten a Xunta, sí, a competencia última, pero a mina está en todo, o que non podemos digamos, dicir, isto non temos nada que facer, sí. Os concellos, o concello, un alcalde, unha corporación, un goberno municipal, ten moita capacidade para presionar, para levar isto, digamos, darlle visibilidade, cousa que eu xa dixen que o anterior goberno fixo, pero non vou a retirarme disso, xa está pasado. E entón eu creo que aí é onde se ven. Entón, cando me di que vamos a xogar polos feitos, os feitos son, eses son os feitos, van a ser os feitos. Pero trae esta moción eu creo que ven moi a conto, dicir, a ver, se vos, a ver, e xa remato, na proposta de moción de censura, un dos puntos importantes era este, eu creo que é bastante lógico que traelo no primeiro pleno ordinario, traelo, para decir, a ver, cal é a posición, e nada máis, non hai máis, non hai ninguna intención aí espurias por detrás. Sí, vale. Que falen os feitos. Primeiro, o próximo goberno saberá a comisión. Segundo, personación. A personación ten carácter inmediato. Este concello non o fixo, este concello, agora, a cargo do concelleiro do medio ambiente, vai se personar en todas as causas judiciais. Terceiro, o concello vai seguir manifestando en contra da mina en actos administrativos, xurídicos, cales fagan falta, e, por lo tanto, tamén conto ca colaboración do BNA para que traslade o que teña que trasladar na comisión, e remítome tamén a que deixemos que falen os feitos. Vai ser o mellor que ten que falar, e máis alá de falar digamos, de debates que podamos ter, que son políticos, poden ser máis ou menos estériles, eu penso que falen os feitos vai ser o que provoque que sí que esteamos defendendo os intereses dos veciños. Que veciños?
evidentemente que estamos aquí para todos os veciños do Concello, pero se hai algúns que son perxudicados e outros que non, evidentemente que o interés, e digo, a competencia de medio ambiente recae na miña persona, aqueles que salen perxudicados. É dicir, por trasladar outro conflito. Claro, se nos vamos a Israel e Palestina, ainda que seamos da ONU, evidentemente a quen temos que protexer é a Palestina, porque Israel non está sendo moi atacada, non? Por lo tanto, vexamos con feitos, con apoio xurídico e técnico, que se poñerá, desde logo, desde a miña área, todo ímpetu en eso, xa digo, a primeira baza, e eso sí que acaba recollido no acordo, é que o Concello se personará nos procedimentos judiciais, e así o fará, pois, en canto os medios técnicos, pois o permite. E xa este mes, se xa o vindeiro mes, a Comisión, se está de acordo, celebrarase o próximo venres, podes trasladar o que non. Se pode ser a última hora, se pode ser a primeira parte. Perfecto, Se pode ser. mandarei que se traslade por correo e acordamos un día sin problema, porque a idea é que esteamos evidentemente todos os grupos, e así será. Alguna intervención máis? Sometemos a votación a moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Vamos a fazer de maior a menor. E no tema como é o primeiro pleno ordinario que celebramos, vamos a tratar de responder ás preguntas por orden que se nos formulen. Todos sabemos que o ideal sería conocerlas con anticipación, con antelación ao pleno, xa sabemos as dificultades que ten eso a veces, e entón as respuestas tamén estarán un poquinho condicionadas pola información que teñamos neste momento sobre as preguntas que se formulen. No caso de que non respondamos hoxe, farémoslo por escrito e daremos cuenta no próximo pleno das respostas que se fagan por escrito. Así, con esta premisa, preguntas? Unha moi simple, relativa ao pleno da organización. Recibimos, cando estábamos no goberno, recibimos petición por parte dos distintos grupos da creación da Xunta de Portavoces, por parte do goberno, na organización dos órganos non se plantexou a constitución de Xunta de Portavoces, pero si ten algunha explicación. A ver, sí, pero non nos planteamos. Ahora, como tampouco existía, non nos planteamos, pero podemos estudiar, non nos hagamos a estudiar se consideramos que pode ser operativa para determinados temas, pero sin problema ningún. Non sei técnicamente se fai falta reglamento orgánico para ter xunta ou non. Así a bote pronto. Non sei, podo dar. Pois estudiamos o tema con calma, e en principio non nos negamos a estudiar esa proposta. Alguna pregunta máis? Sí. Si, teño un par delas. Un é precisamente respecto ao SAD. Queria preguntar se o goberno ten constancia ou tuvo algunha queixa precisamente de problemas de prestación de servicios durante o mes de agosto por falta de personal da empresa. Recibeu algunha queixa? A ver, a única queixa que temos, así, un pouco formal, máis que falta de personal, son os traslados continuos, os movimientos de persoas que prestan o servicio. O sea, sí, supoño que eso está motivado por os temas de escasez de personal. O sea, houve algún caso de persoas que quedaron algún día sin servicio e a empresa alegou que non tiña personal, esa queixa da mobilidade. Pero non tiña, que quedaron sin servicio máis dun día. Eu pregunto se houve queixa, porque eu creo que... Non, sobre a falta de servicio, eu personalmente non teño ninguna queixa. Sobre a mobilidade, o exceso de movimento das usuarias, Vale. E unha segunda pregunta, máis ou menos creo que saliu antes aquí contestada, pero quería saber canto foi exactamente a cantidade de agua que se trouxe no mes de agosto para pagar esos 60.000 euros. Creo que, non sei se entendín antes, máis de 100.000 litros ou algo así. Non sei. Durante o mes de agosto. Bastante máis. 100.000 litros son cada 4 cisternas. Cada día. Canto se trouxeron? Hombre, ahora mismo o número, con precisión non se pode dar, pero bueno, que andamos en 57.000 euros, a ver, a casi 400 euros masiva cisterna. De todas maneras, paso a información exacta, non hai ningún problema, e non outro seguro de memoria, pero bueno, está nese entorno, 57.000, cerquiña de 60.000 euros.
No, a cantidade son 59.000. Bueno, xa No, 59.100 e algo, pero... A cantidade de dinheiro sí que xa van no suplemento, pero diga a cantidade de agua, porque realmente ten que ser unha cantidade moi, digamos, estamos falando de cantidades moi pero considerables. en segundo que facemos fácil. Bueno, e logo despois, no, pero sí, evidentemente, se vendo o precio, pois é dividir. 400, Tampouco non hai que facer moita 400 masiva, esa cantidad dividida por 400 masiva. Cada camión 25 metros cúbicos, cada cisterna, e por eso dixen antes, cada 4 cisternas que se veu sendo casi un promedio. É un tema aí parecido ese tema. E un rogo era, si podedes, si rogaría ao goberno que fixera público o acorde do goberno que do lugar a moción, se é posible. Porque eu creo que en algún momento dixestes que ibades a facer público, ou eu polo menos non sei, eu non o coñezo. Non sei se que está Non hai colgado. problema ningún problema en publicarlo, porque además xa teñemos medios de comunicación, o sea, ningún problema en publicarlo. Alguna cousinha máis? Bueno, pois nada, entonces levantamos a sesión, comenzamos a sesión. Boa noite a todos. Bueno.